A miña avoa tiña os regos da horta nas palmas das mans. Os ollos cansos de atar redes. Vivía a auga pura das fontes. Que limpaban os ollos da vida e da alma. Tiña feixes de afetos e campos de tenrura, nas ondas labradas do tempo. Foi mariscadora da pé, nas doces ribeiras de mar salgado. Sen nunca aprender a navegar. Era filla dos montes, xornaleira dos campos sementados. A miña avoa aprendeu todo da vida. Sa velliña foise como unha pomba, con as brancas voando baixiña, cara a un ceo infinito.